Ben, agora imos ver como facer un xiro manualmente. Entón, temos aquí un triángulo, os seus vértices son o vértice A, 6, 2, o vértice B, 10, 0 e o vértice C de coordenadas 9, 7. Imos a xirar este triángulo con respecto ao orixe de coordenadas, vai a ser o noso O, o noso centro de xiro, e ímolo xirar 60 grados. En sentido positivo, é dicir, no sentido contrario ás agullas do reloxo. Sería un ángulo positivo de 60 graus. Ben, para isto que imos facer, vamos a xirar os tres vértices, primeiro o A, despois o B e despois o C. Vale, como facemos para xirar o vértice A? O primeiro que imos facer, tedes que coller unha regla ou con un mismo transportador de ángulos e imos a trazar o segmento que pasa polo centro de xiro e polo vértice A. Bastante larguiño, así. E agora isto vai nos a servir porque vamos a colocar aí o transportador. Aí ven para que isto sexa o 0. Temos aquí o 0. Este transportador, se vedes, non sei se o chegades a ver na cámara, aquí pon 180, 170. O normal é que os transportadores non sexan como este, que teñan medidas tanto neste sentido como no outro, vale? Entón, se non contamos, é igual, este sería o 0, sería 10, 20, 30, 40, 50... Vamos a ver, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. E marcamos aí, en 60, marcamos un punto. Vedes? Este punto está xusto marcado aí. E agora unimos outra vez ese punto co centro de xiro con un segmento, collemos agora o compás, pinchamos no 0, 0 e abrímolo xusto hasta o vértice A. Abrímolo aí, trazamos un arco, o punto de corte do segmento que trazamos co arco vai nos a dar o novo punto A'. Este vai a ser o vértice A'. E entre este segmento inicial e este novo hai un ángulo de 60 graus, vale? Imos agora xirar o vértice B. Imos facer o mismo. Neste caso xa nos pode servir como segmento o propio eixo X. Situamos aí ben no 0 e contamos 10, 20, 30, 40, 50, 60. Aí marcamos o segundo, vamos a poñer neste segmento, vai estar o vértice B'. Collemos de novo o compás, pinchamos no centro de xiro, abrimos hasta B e facemos un novo arco. Aquí imos ter o punto B'. Quédanos xa só por xirar o punto C. Volvemos facer o mismo. Trazamos un segmento que pase por C e polo noso centro de xiro. Agora colocamos o transportador, ven aí para marcar o 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Se os vosos transportadores xa teñen a marca por dentro, xa non fai falta que contedes. A mí tampouco me faría falta contar, pero bueno, para que vexades como se fai. Unimos o centro de xiro con ese punto. Abrimos agora o compás, pinchamos no centro e abrímolo hasta o vértice C. Vedes? E trazamos un novo arco hasta o último segmento que teñamos aí. Este vai a ser o punto, a ver que poño por aquí a man para que vexades, o punto C'. Para trazar o novo triángulo xa só nos queda unir os vértices. Unimos A' con B', temos aquí A', B', A' con C', e B' con C'. Vale, aquí temos o triángulo orixinal. Aquí temos o triángulo xirado. Como vedes, teñen o mesmo tamaño. E neste caso, como o xiro era de 60 grados positivos, garantizamos que entre o segmento que vai de OA a OA' temos un ángulo de 60 grados e estes dous segmentos miden o mismo. Pasaría o mismo con o B respecto de o B' e con o C respecto de o C'.
vale? Se é unha circunferencia o que hai que xirar, é máis fácil porque o único que hai que xirar é o centro da circunferencia. Se temos unha circunferencia de centro, que sei eu, 6,0 e radio 2, bastarános con xirar o 6,0, 60 grados, e dibuixar aí con ese novo centro unha circunferencia de radio 2, vale? Veña, a ver se así o entendedes ben. Chao.